O presidente da Deputación sauda a membros da Unión Deportiva Folgueiro do Vicedo antes da asinatura do convenio polo que a institución provincial destina máis de 16.000 euros ao colectivo. Segundo o acordo firmado por José Tomé e o representante do club, Francisco Blanco, a chega da Deputación destinarase a cubrir gastos de mantemento das instalacións, o equipamento, transporte, arbitraxes e a mutualidade dos xogadores. O presidente sinalou que esta axuda é crucial para facer fronte aos gastos correntes e manter o funcionamento dun club que se ten consolidado como un punto de encontro esencial para os habitantes da zona. De feito, a Unión Deportiva Folgueiro é un referente deportivo e social no concello do Vicedo e no norte da provincia. Dende a súa fundación en 2003 ten traballado para fomentar a práctica do fútbol. Ademais de competir en torneos federados, organiza maratóns deste deporte, torneos locais e outras actividades recreativas e culturais que contribúen á dinamización da veciñanza. Ca asinatura deste convenio agárdase, dixo o presidente da Deputación, que o club poida continuar co seu labor, garantindo o acceso ao deporte ás xeracións actuais e futuras, con especial fincapé na xente moza.